A cinta expansiva. Ola amigos, o truco de hoxe faise cunhas tesoiras máxicas e con 2 aros de papel, que como podedes ver non teñen nada de particular. Que por que digo que son máxicas estas tesoiras? Pois porque con elas podemos cortar como se fosen unhas tesoiras normais, como fago eu con este aro, do que vou obter 2 unha vez que remate de darlle a volta por enteiro, seguindo a liña imaxinaria que me vai conducir de novo ao punto de partida. Aí os tedes, o que todos esperabades, únicamente 2 aros de papel. Pero ollo, porque agora ides ver como ao activarmos os poderes máxicos da tesoira, os resultados sobre a segunda cinta son outros. Dela non van saír 2, aínda que de certo a estamos a cortar pola metade. Porque os cortes desta tesoira, que non se corta un pelo cando se trata de chegar ata o final, non dividen, senón que unen. E se non me credes, agardade a que culmine estes cortes virtuais e poidades ver como xa o estades a facer unha única cinta de papel. E non só iso, senón que ademais ten un tamaño que dobra os 2 aros que formamos a primeira vez. Para facermos o truco de hoxe precisamos 2 tiras de papel, unhas tesoiras e un pouco de pegamento. Para levar a cabo o truco de hoxe, o primeiro que hai que facer é poñer un pouco de pegamento nun dos extremos dunha das tiras de papel e pegalo montándoa sobre o outro extremo. Este aro que vimos de formar é o que, se o cortamos, vai quedar dividido en 2, cousa que agora non imos facer porque é algo que non ten volta. A que si ten volta é a segunda tira. Nela poñemos o pegamento do mesmo xeito que na anterior, pero ao irmos pegar os 2 extremos, en lugar de facelo por riba, viramos o extremo que leva o pegamento e pegámolo por debaixo. O papel vai pegar igual, claro, pero o resultado é distinto. O que temos nas mans é unha cinta revirada. Collemos logo as tesoiras e comezamos a cortar con naturalidade, como se a cinta non gardase ningún segredo, pero sabendo xa, desde o principio, que, ao final, cando lle deamos toda a volta á cinta en cuestión, esta non se dividirá en 2, como todos esperarán que ocorra, senón que seguirá sendo unha e, ademais, o dobre de longa. Todo un corte para os vosos amigos. Agora o truco está nas vosas mans.